A mellora do paseo marítimo de Esteiro por fin será unha realidade. O mal estado en que se atopaba a pasarela de madeira fixo que tanto os veciños como o Concello Muradán reclamaran dende hai anos o seu arranxo. Esta semana a Demarcación de Costas do Estado, dependente do Ministerio de Medio Ambiente, iniciará a actuación que conta cun orzamento próximo aos 850.000 euros. Despois de 2 anos de moitas xestións, chamadas de teléfono, reunións, visitas do xefe de costas a Muros e a Esteiro e ao Paseo, por fin é unha realidade, como digo. Esta mesma semana, se non está colocado hoxe, entre hoxe e mañá se colocará, polo que me comentan dende Costas, o cartel que reflexa os datos do arreglo do Paseo de Esteiro, un arreglo que vai a superar os 800.000 euros e un arreglo que vai a supoñer a eliminación do perigo que significa na actualidade o Paseo de Esteiro, que está convertido nunha trampa para calquera que intente pasear por ali. As obras contemplan a sustitución do pavimento do paseo, así como de todo o mobiliario urbano, por materiais acordes coa contorna e que supoñan unha mellora non só estética, senón funcional, minimizando o mantemento posterior. Vai quedar un paseo con un mínimo mantemento posterior, que foi o que lle pedimos dende o Concello a Costas cando empezamos con estas xestións, hai 2 anos xa. E como queremos que sexa con mínimo mantemento, non vai a levar travesas de madeira, non vai a levar baldosas que se poidan levantar en breve e que haxa que ir sustituindo, nin vai a levar elementos de mantemento habitual, vale? Vai ser con hormigón impreso, pedra e produto que require moi pouco mantemento e que sexa máis fácil para o Concello logo facer un mantemento e conservación posterior. Procederase á desmontaxe da barandilla existente e á retirada de todas as travesas de madeira do paseo para acometer a limpeza do muro e a demolición da estrutura de formigón. Tras a reposición do mobiliario e a colocación dos volardos, habilitarase tamén un pequeno muro de protección e unha zona axardinada. Prevese que os traballos estean rematados antes do verán de 2018.